O dito, amigos e amigas, estamos con Monse López, técnica da adega Pazo de Vieite. Oye, moi bonito ver a unha muller levando o que ven sendo a calidade dos viños dunha adega que co paso dos anos vai camiño, se non me equivoco, de cumplir cerca dos 20 anos. Por aí andará a cousa, non? Sí, hola, bons días a todos. Sí, pois este ano 21 anos. 21 anos. Sí. De feito, hai unha historia moi bonita, pero só te contarei un día en privado que non hai ningún problema. Acerca da adega que foi inaugurada alá pola primeira década do século XXI. Adega Pazo Vieite, Monse, que nos presentades unha nova colleita. Explícanos un pouquiño en que consiste. Pois nesta feira traemos, como todos os anos, a última colleita 2025 e aparte un viño especial de edición limitada feito en barrica de roble francés. Dous viños. Estamos vivindo unha feira do viño este ano con un novo concepto, unha nova carpa, unha nova ubicación. Como a ves? Pois aquí estamos un tempo excelente, ubicación perfecta e o que o millor é a xente, que onte houve moitísima xente, estupendo. Falando da adega en Pazo Vieite, dentro do que ven sendo a vosa expansión, agora mesmo, cal é o voso foco máis importante para a venta futura? Pois nos a venta o 90% é nivel regional, aquí en Galicia, o resto é Madrid e o norte de España. No futuro esperamos buscar un clientes un pouco fora das fronteiras tamén. Bueno, pois moitas gracias, Monse. Aquí temos a adega Pazo Vieite presentando, aquí o temos a nova colleita, non? Sí, Farnadas. Farnadas, por un lado, que se ve xa ben. Barrica, que se chama Mollo do Prior, en referencia ao Priorato de Vieite, que está no pobo de Vieite, que pertence a Leiro, estaba vinculado ao Mosteiro de San Clodio tamén, que é onde temos os nosos viñedos. Moitas gracias, Monse López. Amigos e amigas, estamos aquí en vivo, en directo, nun programa moi especial, percorrendo a 63 edición da Feira do Viño do Ribeiro.